A Consellería de Infraestructuras ven de licitar os proxectos técnicos necesarios para a construción da variante de Ribeira, na que se prevé investir uns 9,3 millóns de euros. Esta vía, de novo trazado duns 3 km de longitude, servirá de alternativo ao actual acceso por estrada ao núcleo urbano, liberando de tráficos o centro da cidade e facilitando o acceso á zona sur. É un proxecto de máis de 9 millóns de euros, o cual ven a decir a dificultade destas cuestións que moitas veces se discuten no pueblo como unha necesidade e algún grupo pois sempre ten na cabeza de incumplimiento dunha necesidade do Concello, cando en realidad pois o tipo de obra impide que sea a propia administración quen o faga, non? Por iso o que damos é as gracias á Consellería de Ordenación do Territorio, en este caso, pois a súa conselleira Etel Vázquez, por ter acometido esta infraestructura tan necesaria, non? E que, como antes decía, escapa das posibilidades tanto presupuestarias como de outra índole deste Concello, non? Segundo informaron fontes municipais, a súa execución está programada en 2 fases e permitirá a circunvalación do núcleo de Ribeira, bordeando o mesmo, dende a autovía ata a Avenida da Constitución e a Praia do Touro. O trazado, pois, o que ten é que unir a autovía co que é o Touro. A partir de aí hubo un estudio de viabilidade, no que o que ven a decir é eso, que é viable. Ahora o que se fai xa é un estudio de o trazado, digamos, definitivo que o proxecto constructivo vai a conter. Ese trazado, se é verdad que está estudiado, digamos, en 2 fases, e unha delas o que chega é a Avenida da Constitución no seu tramo final, é dicir, donde xunta con Alcalde Fernández Bermúdez. E o seguinte tramo, donde estaba pensado viaduto e túnel, é o que levaría pois ao Touro desde ese punto. O Executivo ribeirense confía en que o proxecto do trazado e o estudo ambiental poidan estar rematados a mediados do ano que ven, para así poder iniciar xa coa redacción do proxecto construtivo desta primeira fase. Para o alcalde Manuel Ruiz, esta obra virá a facer realidade unha actuación estratéxica para Ribeira, que o Plan MOVE poñía no horizonte do ano 2020.